cando íbamos a follar, era un grupo. Era un grupo. Os nenos tamén. Era un grupo. Os nenos tamén. Que sería o que nos tiñamos que referir nós máis. Sí. O que facíamos nós de nenos. No, pero este... Eu teria 15 anos, non fan. 15 anos, debía ter, íamos a follar de noite. Tiñades que modelar un pouco para saber por onde se iba. Sí. Entón, xuntábamos os veciños e, bueno, só que contei. Pero entón había un que contaba contos. Chamábase Pepe. Entón, como esta noite vamos aquí e outra noite, a madrugada íbamos a outro lado, así que chegaba eles e dicía, Pepe, contanos un conto. Entón contaba, 7 nombres con la R le han puesto a mi linda dama. Rita, Rosa, Reina, Rama, Ruda, Romeo e Retama. Entón ele, despois cantaba. Pero ele era casi que chegaba ao campo e dicían, Pepe, canta. Ele, como era músico, debía de andar, claro, uns cos outros, e aprendía así. E aquela non me esqueceu, conforme cantaba outras cousas, non me acordo de nada, pero esta, como era que lle dicían, así que chegaba a decir, conta a da dama. Entón, ele contaba. Sabía